Dicía eu antes que, vou non dicir así ao bruto, sabedes que van vir os chinos facer coches aquí a Galicia? Chinos, coches chinos. Van facer 300 coches ao día. Cada chino. Cada chino que veña a facer 300 coches cada día. Veñen pola mañá, fan 300 coches e volven, van dormir á casa a China. Vamos a falar de todo isto, está a panadeira xa. Eva Iglesias, suerte con Concha. Eva Iglesias. ¿Qué tal? Concha, ya estás aquí, coño. Nieves, ¿qué tal, Nieves? ¿Qué tal, Nieves? ¿Qué tal está? ¿Todo ben? Ben, todo perfecto. Dúas barras, non? Como sempre. Sí. Que tal a túa filla? Xa foi a pau esta? Que tal? Xa foi a pau. Que fixo o exame? Ten que volver po ano. Ten que volver po ano, Nieves. Pero será burra. Arre de Dios. Mano dura con esa rapaza, Pois sí. Hai que dar disciplina, Concha? Porque ás veces a pola sale do árbol e non sale dereita e hai que endereitala. Ainda que sea hostias. Entendes? Pois sí. Hombre, ten que volver po ano. Pois ten que volver po ano. Que vergüenza. Como ten que volver po ano? Porque é directora do instituto. Saliu ou non saliu? Eu que me puña nerviosa. Concha, xa acabache, que é esa hora? Xa acabache, fixeche o ben, ovación pa Concha. Fixo moi ben. Que tal? Pituco? Está moi ben Concha de presencia. Concha está moi ben. Moi ben de ánimo, Sí. Está pasando momentos difíciles. Por que? Marchou o home cunha cantante da Marbella. Que dices, Dame barra grande, dame varias, pa San Xoán. Veña. Tamén hai San Xoán, dame Arre, nada, barra grande. Xa pa San Xoán? Home, xa pa San Xoán, porque hai que meterlle a sardiña aí, para meterlle a sardiña. Dame pa mollar ben aí. Pero queres sardiña tamén? Vas querer sardiñas tamén? Pero isto é panadería. Panadería Nieves, dame pan ou tamén vende sardiña? Sí, pero montei tamén unha piscifactoría. Tes sardiñas de piscifactoría? Sí, señor. E onde tes a piscifactoría? No bidé da casa. Teño ali... Pichillauja con sale. Si queres E avisas. no bidé da casa danche sardiñas? Sí. Moi pouca cantidad. Moi poucas, pero selectas. Vamos pagando, dame un pan de aí. Estás contenta? Non te enterache, claro. De que? Non te enterache. Enterache. De que? Enterache ou non te enterache? Albano e Romina deixáronse. Onde vai eso, conto? Pero, no. De que? Que van poñer unha fábrica de coches. Xa está posta en Vigo. No, van poñer unha fábrica nova. Sí, a Xunta avisou outro A día. Xunta? A Xunta o que tiña? Espera que está fallando o micro. Que pasou? É o de Concha, miña que... Igual sigue falando Concha por ali. É o meu. Espera, digo unhas palabras. Interrumpimos la programación de Televisión de Galicia. A ver, Ostras, meteron choutro, Como os presentadores de telediario que de primeira. fantasía. Que vou facer eu con tanto Que micro? bueno. A Xunta que avisou outro día que va a montar unha A fábrica... Xunta o que tiña que facer era poñer columpios pos vellos e deixarse de fábricas. Vale? Vamos a ver. O que van poñer a fábrica, a ver se me entendes, os chinos. Os chinos. Non me jodas. Os chinos. A Xunta xa é dos chinos tamén. Pero vamos a ver, Vituco, pero que non... Pápannos os chinos, Vituco. A fábrica
van poñer a fábrica, van vir traballar 200.000 millóns de chinos. Vamos! Sí, son cifras aproximadas. $200.000 millóns de chinos van vir aquí a traballar. Sí, señor. Vaya por Dios, vaya por Dios. Que pasou? Que eu non teño carné de camión. Que pai que é eso que vi? Coño, cantos me acabas de decir? 200? 200, bonlle que sean 200.000. Non De digo máis chinos. que 200.000. A pouco 200.000. pan que coman os chinos non me dá furgoneta. Onde meto tanto pan? Tío que comprar por lo menos un camión de 5 eixes ou así. No, Nieves, que? os chinos non comen pan. No, Como non comen pan? non comen pan os chinos. É lo con que molla a sardiña a China. Eu oín, escoitei que o chino non comía pan, pero se queres pregúntalle que veo a jefa. Da Van a fábrica. xefa. Ni hao, Ni hao, ni hao, ni hao. ni hao. How do you do? How do you do? When the night, when the night, when the night. Eu sei idiomas porque eu tiño unha familia en Nueva York que fomos a Filadelfia e por fomos a Dallas. When the night, when the night. Buenas tardes. When the night. ¿Qué tal? Ya le van medrando los días, ¿verdad? Ya se le notan las tardes. Sí. En la China también miedran así. Miedran, los días. miedran. Como dixo Confucio, Como Quen? dixo? Confucio, Confucio. por moito bambú que coma o oso panda, o bambú non medra máis rápido. Ostras, que ben No faloja, por yo. mucho madrugar, aguas mil. Pode estar bon día igual, eh? Esta é a jefa da expedición. A jefa da expedición china. Coño, pero fala moi ben un gallego para ser chino, non? No, hombre. Dijo eu, usted é china? Porque eu conozco a China que teño debaixo da casa que ten un bazar Sí, chino. sí, conozco. Sí. Non se imita nada a esta, eh? Bueno, é que China é moi grande, a verdade, todo, como en Home, todos os China é lados. grande, pero- Tamén vas a Fonsagrada, hai xente de todo tipo, sabes? Hai xente máis guapa, máis fea, máis... Home, sí, pero hai un de chino, todo. un Sí, chino sí. é un chino. Pero é que cos chinos hai moitos estereotipos falsos, entende? Ah, Si algo ten China é cousa falsa. Sí, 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 é verdade. Bueno. A ver se non van traer a fábrica por andar diciendo chistes Sí. por ahí y tal. Bueno, nosotros invitarla a usted y a su familia y a los que quieran, vecinos, a lo que quieran venir a la sardiñada. Es lo que se llama aquí una carallada. Carallada. La carallada que montamos aquí para comer. Una carallada. Bueno, pois teremos moito gusto de acudir entón a carallada. Carallada, Xa carallada. dicía Confucio, carallada. Se decía Sí. Confucio. Sí, Confucio. pero Confucio era falador de caralho, Sí, eh? era. Amigo Moito de- falaba Confucio, arre Dios. ¿Qué decía Confucio? Pois que para beber viño sempre hai xente. O carallo é dar sulfato. Creo que era al revés. Mira. Bueno, pues ya sabes, 200.000 millóns de chinos, Nieves, aí para a sardiñada, botacontas. Vai facer falta moita sardiña. E tú sin camión pa o pan, eh? No. Pues sin camión, pero haberá algún remedio, non? Porque os da Panorama sobraralle algún tráiler. Poderíame deixar un... Panorama no, que Panorama ten festa todo bravo. Ten que ser alguén que deixara o mundo da música, como a Manu Tenorio, ou alguén que deixara... Ti Si crees Manu que Tenorio que non... É dicir, non... estará parado de Manu Tenorio? Non sei, estará terado. Se ten un tráiler, teno parado completamente. Sí.
sí. Mira que estou mirando eu pa chavala. Sí. Porque, a ver, eu agora estou acostumbrada a ver chinos, porque Sí, home, claro. no Land Rover sale ahora unha china. A chama e a china de Land Rover China. é japonesa, claro. Sí, pero eu vexo a sempre e esta chavala non se parece nin á china de Land Rover. Sí, sí, Usted é china. Pero que xa lles dixen que a xente galega tedes unhas ideas moi raras respecto aos chinos. Sí, a verdade é que sí, porque me acaba de decir este mona Vitu. que dis que os chinos non comen pan. É que ela vive de ela é panadeira, ela ten unha panadería. Eu oín, non sei, que os chinos non comían pan. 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 No, pan. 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 No, eso é pum. Ah, sí. Pan. Pan. Pum. Pan. Pim, pam, pum. Toma lo que sitas. Mira, pan. Mira como está ya a corteza, mira. Pan. Esa non estallou moito, pero bueno, hai na que... Pan. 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 Fariña. En inglés, pan. Pan. Sí, porque hai palabras que son hermafroditas, que son igual nos dos idiomas. é Como pan. pan, stop, Sí. pan, Pan. stop, Pan. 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 Faise Que? con... Fariña, auga. Fariña, ajo, levadura, sal. Amaso un pouco, meto no forno e rico. Xa está, xa. Pan. Vamos, Non. É que os chinos non comemos desto, non comemos pan. Como que os chinos non comen pan? Xa che dixen eu. Non. Pero, vamos a ver, pero si nunca probaron o pan, ti probaste o pan algunha vez? Como podes saber se che como gusta yo ou non non che probar. gusta? Claro. Trae Usted non ten por aí un traballador que proba o pan, porque a mellor se non probalo, claro, é como... Quero dicir, a mí non me gustan os tríos, se non probaxe tampouco, Bueno, sabes? Vituco, a ver. Claro, no, eso te... É que me parece unha vergüenza. Que tal, jefe? When the night. Ti espera que o proben, When the night. Proba o pan, por Proba favor. aí o pan, por Claro, favor. porque eso sin probalo non... Dalle barra, Toma. Coma. Que? Tranquilo, non hai presa, No, tranquilo, non hai que falar... Trepa. Como se chama? Fran. Pan. Que tal, Fran? Falta-lhe algo. Eh? Como que lle falta algo? Falta-lhe algo. Que lle falta? Sardinhas.